Oxe, vouvos describir dous personaxes dun libro que se chaman As Meigas de Lupa, escrito por María Solar, que está ambientado nun monte que hai aquí en Galicia, que se chama o Pico Sacro. Bueno, estes dous personaxes chamanse Ebura e a Dama do Castro. Ebura intervén na historia como a esposa de Lobello, que casaron cando Lobello tiña 20 anos e Ebura 14. Bueno, a Dama do Castro é como unha meiga, pero non unha bruxa, son cousas diferentes. Facían como axudaban os curandeiros a curar feridas e moitas cousas máis. Bueno, Ebura era unha moza moi fermosa e á vez lista, xa que cada vez que lle daba algún consello a Lupa, que era a tía de Lobello, ou madriña, non sei, sempre lle era moi útil, xa que era bastante lista. Tamén era moi sentimental, xa que cando lle morreu o seu irmán, sempre estuvera moi triste, ata o día que casou con Lobello. Bueno, a Dama do Castro é como unha meiga, pero non é. Son moi altas, casi todas as meigas. Esa, a Dama do Castro especialmente é moi alta, moi bella, engurrada, e cun pelo branco tan largo como o seu vestido, e unhas mangas brancas de farol. Bueno, a Dama do Castro sempre se lle aparecía moito a Lupa e lle aconsellaba moi ben. Non só lle aconsellaba, senón ás veces lle dicía máis ben o que tiña que facer. As damas do Castro ou meigas podían aparecerse en calquer lugar no que quixese. E un día, cando a Dama do Castro se lle apareceu pola mañán a Lupa, nese mesmo instante que a Dama do Castro iba a marchar, Ebura entrou pola porta e sorprendeuse ao vela de frente xusto. Nese momento, a Dama do Castro desapareceu por continuamente. Hasta outro momento, no que Ebura pensa que non aparecen nunca, xa que solo estaba con Lupa, pero apareceuselle detrás dunha casa. Bueno, espero que vos gustaron as descripcións. Hasta a próxima.